O Tesouro da Caualinca é un proxecto desenvolvido pola ONG Solidaridade Internacional de Galicia ao longo do curso 2012-2013 e dirixido a alumnado e profesorado da educación secundaria, no cal participaron máis de 1.500 alumnas e alumnos de 15 centros educativos diferentes. O obxectivo do proxecto foi facilitar a comprensión das desigualdades norte-sur e das políticas de cooperación ao desenvolvemento como ferramenta para mitigalas. Este obxectivo concretouse na análise dunha situación de empobrecemento concreto, o vertedoiro da Chureca, situado no barrio de Acahualinca, en Nicaragua. Acahualinca é un barrio capitalino do extrarradio de Managua, asentado á beira do lago Solotelán, no extremo noroeste da cidade. Trátase dun barrio empobrecido e marxinal, no que preto do 90% da poboación vive directa ou indirectamente da recollida e reciclaxe do lixo da Xureca. Ao longo do proxecto abordáronse varias problemáticas concentradas nas seguintes temáticas: desigualdades norte-sur, pobreza, marxinalidade e exclusión social, dereitos humanos, traballo infantil e explotación laboral, desigualdade de xénero, medio ambiente, educación para a paz e interculturalidade. Ademais, traballáronse os seguintes atributos da cidadanía global. En canto a coñecementos, traballouse a comprensión das inxustizas sociais e equidade, a comprensión das desigualdades, a comprensión das interrelacións norte e sur, a comprensión das nosas responsabilidades como cidadanía global. En canto ás habilidades ou destrezas, traballouse a habilidade para recoñecer as inxustizas, a capacidade para colaborar e cooperar con outras persoas, a habilidade para a resolución pacífica de conflitos, a capacidade de escoitar, ter voz e deliberar, e a capacidade para argumentar e chegar a acordos e compromisos. Finalmente, en canto a actitudes e valores, traballouse a solidariedade, a tolerancia, a empatía, a conciencia crítica, o respecto polos dereitos humanos, o compromiso coas realidades do sur e as actitudes optimistas e proactivas cara á transformación social. Para acadar estes obxectivos, temáticas e atributos, o proxecto desenvolveuse mediante dinámicas activas e participativas, sendo o enfoque socioafectivo e os xogos de rol os que permitiron combinar a transmisión de información coa vivencia persoal, logrando así unha integración total do aprendido. As accións desenvolvidas ao longo do proxecto foron as seguintes. En primeiro lugar, realizouse un traballo previo co profesorado participante, que partiu da recollida e esquematización de información chave sobre a situación a traballar, de tal xeito que o propio profesorado puidera situar o alumnado no contexto. En segundo lugar, creouse un espacio web propio do proxecto para facilitar un contacto directo e permanente entre o personal da ONG, o profesorado e o alumnado participante, no que ademais se iba proporcionando información de interese sobre a Caualinca e a Chureca, así como actualizacións sobre todas as accións do proxecto. O terceiro paso consistiu no desenvolvemento de dúas accións directas en aula, con presenza de educadoras de Solidaridade Internacional de Galicia, as cales percorreron os 15 centros participantes realizando obradoiros co alumnado. O primeiro obradoiro foi guiado a través da dinámica folla de ruta, que constou de tres partes: desvelar, enfocar e actuar. Desvelar, na que mediante a proxección dun documental, o alumnado foi observando e caracterizando a situación do barrio da Caualinca, especificamente a problemática derivada do vertedoiro da Chureca. Enfocar, mediante un xogo de rol, o alumnado foise poñendo na pel de diferentes grupos sociais implicados na Chureca, vivenciando en primeira persoa a complexidade da problemática que rodea o vertedoiro. É dicir, puideron coñecer a problemática aínda moito máis de cerca. Actuar para transformar. Despois de ter adquiridas as diferentes perspectivas do caso, o alumnado foi elaborando propostas e ideas concretas para mellorar as situacións de empobrecemento e desigualdade observadas,
asignando dereitos, obrigas e responsabilidades aos diferentes axentes chave. Pero tamén identificando cales eran os cambios de valores, actitudes e comportamentos necesarios, tanto a nivel micro como macro, para que a transformación fora posible. Entre o primeiro obradoiro e o segundo, o alumnado elaborou un produto solidario. Diferentes vídeos participativos nos que expuxeron a realidade da mocidade galega, coa finalidade de establecer un diálogo entre a xuventude de ambos países. O segundo obradoiro foi a visita do sur, pois tres mozos de Nicaragua, concretamente da Chureca, viñeron a Galicia no marco do proxecto. Hielda, Paola e Juan estiveron presentes nas aulas de todos os institutos participantes, compartindo charlas e vivencias co alumnado galego. Os tres xogaron un papel fundamental, pois foi a actividade mellor valorada e máis motivadora para o alumnado, que puido coñecer en primeira persoa o contexto traballado no proxecto. O peche do proxecto foi un encontro final entre todo o alumnado dos 15 centros participantes e os mozos de Nicaragua. O mesmo consistiu nun concerto en directo do grupo Pachamama Crew, no que todas e todos cantaron xuntos a canción El tesoro de Acahualinca.